Bueno, un capítulo máis, estamos por aquí. Temos o Sea Leman con nós. Hola, boas. Moitas gracias, Leman, que tal estás? Hola, moitas gracias a vosotros por invitarme a este podcast. Estamos, bueno, pois, ben, dentro do que cabe. É importante. Imos comezar coa pregunta máis difícil. Quen é José Manuel Vázquez? Pois sí que é difícil. Pois, ibache dicer, que non sei se definirme como empresario, hostelero non, desde logo, porque hostelera é a miña muller, que esa sí que é hostelera de cuna, e que o leva eu hostelero, pois como que igual non entro dentro desa, digamos, do que hai que ter como hostelero. Entonces, sei un autónomo bastante cabezón, que cóstame rendirme cas cousas, que peleo moito, e sobre todo nas adversidades, e creo que é canto máis é como unha adrenalina, non? Que digo, pois agora por cabezón teño que sacar isto adiante. Houve cousas que puidamos sacar, outras cousas que, bueno, pois lóxicamente non. Entonces, de mecha corta tamén, eso é verdad, de aí que o mellor non vaya moito para o hostelero, e pois pouco máis. Non son moi dicharachero logo, pero teño un carácter un pouco seco, bueno, pero cando se me conoce, pois, son de outra forma. Claro Bueno, que sí. empezamos ben, Unha definición moi complexa e moi sincera. Bueno, que complexa como son eu. Ah, bueno, por eso. Pero por que Leman? De onde ven eso? Porque José Manuel Leman... Eso ven de cativo, pois, de chavín, era moito de poñerlle apodos. Eu creo que casi todos temos apodos, son os que daron con eles, outros non. Entonces eu era rubio, pero rubio como un alemán, sabes? Era casi como un espécimen raro, porque era o máis rubio que había. Entonces empezaron alemán, e debía selles facer moi largo, e quitaron ya, e quedei en Leman, simplemente Moi eso. original, moi original. Sí. Bueno, vémoste con apariencia roqueira, moita personalidade. Contanos como era ese Leman de pequeniño. Un trasto, era, o sea, bueno, eu de pequeno pasábamos a infancia xogando ao fútbol, que era o que máis facíamos, temas de, o sea, sí que tiñamos xa o mellor de pequenos, sobre todo cando viña o naseiro, algún aspecto xa de roqueiro, porque eu tiña un tío que estaba en Nueva York, que se chamaba David, e cada vez que viña traíanos camisetas de Judas Priest. Nosotros non sabíamos nin quen era Judas Priest, pero eu daba ya aos meus colegas e íamos para o naseiro que parecíamos unha banda rockera, non? Pero sí que sin saber moito nin o que levábamos posto, sabes? Entonces sí que tiñamos, se daquela xa tiña ese aspecto, ao mellor quizás de aí, pois fui acostumbrando a vestir un pouco en ese estilo. E de pequeno que querías ser? Pensaba sempre ter un bar ou que? Que va, un bar. E que quería ser? Unha estrella de rock. No. Bueno, fixamos algún intento de facer unha banda. Tiña un amigo que é Julio que canta e sigue cantando, cantaba e sigue cantando moi ben. E fixamos algún intento, pero que o oído musical cero, entonces no, eu, pois, de pequeno, eu tiña que ter algo relacionado cos coches, a min apasionábamos coches, quizás o mellor piloto de rally, o mellor daquela, xa que para o fútbol as circunstancias non se daban, tiña que ter sempre relacionado cos coches, que era unha das miñas pasións, sigue sendo a día de hoxe. E, bueno, tamén así que houve unha época que pensaba, mira tú que cousas, en ser político, porque recordo cando fora a campaña das eleccións, eu non sei que edad tiña, pero íbamos co pai dun amigo noso facendo campaña polo CDS, por Adolfo Suárez. Acórdome aquela frase de que era vota CDS, vota Libertad, vota por el Centro Democrático e Social. Iso sempre se me quedou aí. Entonces ele íbanos contando o que era, bueno, o que foi o que era a democracia, o que viña logo, o que nos estaba, o que iba a acontecer. E si que aí bueno, pois sempre tuve esa, sabes, que me gustaba, gustaba Adolfo Suárez, como falaba, todo isto, pero vamos, que eu pensaba que, sí que é verdad, pensaba que había que ter certos estudios, certos conocimientos para ser político. Aí non crees hoxe? No, a día de hoxe, coa calidade de políticos que temos, pois obviamente para político valía hasta eu tamén. Bueno, deso imos falar despois. Sí, xa logo comentaremos. Pois, sin problema.
Bueno, sabemos que eres unha persoa cunhos lazos familiares moi arraigados. Como se leva a conciliar familia e negocios, parella e negocios, durante toda a vida? Bueno, dilo pola miña muller, claro, que só estamos os dous traballando codo con codo. Sí, bueno, digamos que teño unha máxima que é unha vez abrimos a porta da casa, aí non se fala nin de negocio, nin de... Eu hai veces que vamos no ascensor e vai, bum, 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 e cando chega dixo acabouse. E iso axúdanos moito tamén, sabes, a desconectar, porque senón é un día a día moi complicado. Todos os días pasan cousas e todos os días tes que arreglar algún problema, unhas veces gordo, outras veces non tan gordo, e sí que levámoslo mellor porque é iso, eu chego á casa e desconecto totalmente, entonces eso sí que axuda a levar un pouco, digamos, esta, porque claro, levamos tantos anos xuntos e traballando, o sea, desde pola mañá hasta a noite estamos traballando codo con codo. Decías que tú ideabas e ela botaba ao andar, ou ao revés? No, si, a mí podenseme ocurrir barbaridades e despois ao mellor digo, pois é porque non probamos isto e tal. E no momento, pois, ao mellor me dice no, e dali a 2 horas dicen, vai, iso que dixeche, podíamoslo facer desta maneira. Entón digo, bueno, eu sempre a deixo caer para que despois lle vaya dando ela a forma que realmente é que ten que ter, porque como che dicía antes, a que a hosteleira é ela de cuna, sabes? Entonces, pois, claro, digamos que é unha... compensamos ben o traballo. As ideas que eu poida aportar, moitas quedan no limbo, e outras, pois, ela sí que ao final acaba pensando, vendo e tal, pois... Cando máis ideas nos surxen é cando vamos de vacacións, sabes? Bueno, sí. Gustanos moito probar cousas diferentes, entonces, sabes, aí como temos a cabeza solo para iso, e que eu digo moitas veces, bueno, estamos de vacacións, pero xa estamos pensando no negocio en que ya podemos aportar novo ao negocio, que é unha cousa tal, pero bueno, eso é así. Bueno, hoxe imos falar primeiro da actualidade, pero como describirías os primeiros pasos no mundo da hostelería? Home, os primeiros pasos sorprendentes, porque nosotros, date conta que abrimos o primeiro negocio na Praia de Covas, que ainda chegaba a area á porta, como a quen di, non había paseo, non había nada. A idea inicial nosa era abrir un negocio para o verán, no inverno cerralo e dedicarnos a outra cousa. De feito, o que daquela era meu socio segueu co negocio que tiña de vender magdalenas, esta historia, sabes? E xa nos vimos desbordados de tal maneira que de cerrar no inverno nada, da aceptación foi increíble, porque ademais non é que prácticamente non había pizzerías, creo que había unha na Placiña da Herba, pero que non tiña tanto renombre, tuvo moita aceptación e a partir de aí xa non paramos, prácticamente. E máis, non paramos nin hasta o punto de cerrar ningún día, que a día de hoxe, bueno, cerramos algún día para reformar e pouco máis. Moita xente asóciate con Galipizza, pero o teu proxecto deste ano é La Conservera. Para quen non o sepa, que é La Conservera? E onde está situada? Bueno, está situada en Celeiro, nunhas antiguas naves dunha conserveira. A Conservera é, como che diría, un proxecto cultural que estamos probando diferentes cousas para ir encaixando un pouco, xa que durante un ano ou 2 anos ver por donde mellor funciona, aportando outras cousas que ao mellor aínda a día de hoxe non se fixeron, pero bueno, hai cousas que van funcionando ben, outras non tan ben, sobre todo é un proxecto cultural, vale? Nosotros queremos levar teatro ali tamén, é moi complicado levar teatro con un bar funcionando, entonces estamos buscando a fórmula de poder facelo interrompindo o bar, non sabemos ben como, pero queremos que seña un centro cultural e sobre todo queríamos tamén que a xente falara con nós para os seus proxectos. É un concepto innovador na Mariña. Exacto, sí. Sí, bueno, eu creo que sí na Mariña, e diría eu que a nivel de España, pois eu visitei algunhas salas moi similares, unha que hai en Valencia, que se chama La Fábrica de Hielo, se a vedes que é un proxecto moi parecido, e
é un negocio máis que xa existía hai moito en Centro Europa, en Alemania, Londres, por aí. Este ano está sendo un pouco proba-erro, entón, máis ou menos. Xa sabedes que cousas non ides volver a facer, que cousas repetiríades o ano que ven? Que cousas repetiría, sí, que cousas non vou volver a facer, sei como non as vou facer. Bueno, isto tamén é importante. Poñoche un exemplo, por exemplo, nosotros fixemos a festa ibicenca, non saleu ben, bueno, non saleu ben porque tamén fallaron certos DJs, entonces complicounos bastante. Entonces non vou volver a facer a festa ibicenca, pero vou facer a festa blanca. Entonces vai ser outra cousa. Vou simplemente lle vou cambiar o nombre para que seña outra, non te penses que vas ali a unha festa ibicenca a lo loco. Entonces faceremos festa blanca, pois enfocado, non sabemos a qué, pero ese día sí que o enfocaremos a unha temática. Ir por ali é como unha pequena viaxe no tempo. É unha conserveira, mesas que semellan as latas de envasado, non? Si, as mesas de envasado. Sí. Bueno, ten un montón de detalles que non pasan desapercibidos. Como foi ese proceso de reforma? Que querías conservar e que non? Nosotros tiñamos claro que tiña que parecer unha conserva, o sea, xugar co tema da conserveira en todos, no logo, en todo está aí. Nosotros, este proxecto non é un proxecto meu 100% de inicio, é un proxecto que nin siquiera era o que tiñamos pensado. Este proxecto chegou Estrella Galicia con el debaixo do brazo. Na segunda e na terceira páxina dixenlle vosotros que queréis agora que vos diga. A que non a isto? Porque xa vin que era un proxecto para min super ilusionante. E que era algo que eu sempre, bueno, estuve sempre facendo, incluso na terraza de Covas traía algunha banda, algunhas veces, era algo, cando tuve en a década facíamos monólogos, entonces isto ábreme a posibilidade de facer todas esas cousas. E a idea é isto que che digo, que se parecera a unha, que foi o que lles dixen eu a eles, eu creo que o lograron ben, co tema dos mostradores largos que imitan cando as traballadoras das conserveiras escollían o pescado para envasalo, os colores azules moi importante, e despois toda a estética do... Toda a decoración é espectacular, a verdad que é un local que non pasa desapercibido. Exacto, sí. Sí, eso creo que sí que ten eso. Bueno, como ben estamos falando, por ali están pasando moitas cousas. Música actual galega nova, comedia, bingos musicais, de todo un pouco. Que che gustaría que definira ben a conserveira a nivel programación? Que non me quería encasillar. Ao principio encasillábanos moito, igual polo meu aspecto, porque que dicíades antes, en que iba a ser un local de música heavy, rock, e todo isto, entonces para nada. O sea, como tú ben dís, tuvemos a Nove Louro, Capital Boscov, música en galego, música moderna, chavales que están despuntando, que son a hostia, que vamos, que eu, mira que non son moito desa música e realmente, bueno, pues Capital Boscov sorprendeume muchísimo. E temos a Ortiga, que este sábado, que, bueno, eu creo que eso xa vai ser un antes e un despois da sala. E despois ao artista local, Xosé Maseda, tamén en galego, Keith Moon, tamén en galego. Entonces, eso, definilo, tuvemos o combo dominicano, un festón, non? Xa imagino. Non podes dicir, non, é que ali só fan isto ou ali só fan aquilo, sabes? Cantautor como Luís Fercán, que creo que vai ser un dos cantautores gallegos con máis renombre nestes últimos anos. Entonces, xa che digo, foliadas, é dicir, ali non hai límite a nada. De todo para todos. De todo, efectivamente. Concertos, exposicións, charlas, teatro, como diste, isto non se pecha a ningún xénero en específico. Hai algo que este por vir que che faga especial ilusión? Sí, hai algo que me fai ilusión e que creo que tamén por aquí, por esta zona, vai gustar moito. Por aquí, por Ribadeo, Barreiros, que eu teño entendido que o petan sempre. Ui, unha pista? Non, unha pista non, digo, xa directamente, sí, é que vamos a ter vai empezar a xira Beatriz, a Orquesta Beatriz, na Conservera. Que bueno, que bueno. Contábamos. No. Sí, pois eso xa está cerrado, creo que sábado 7 de marzo. E vostede a vea pola Conservera. Sábado 7 de marzo, apuntamos data. Creo que é sábado 7, creo. Que bueno, que bueno. Eso xa está cerrado, mismo desde ayer, mira, o sea que...
Vale. vai empezar a xirar e entonces sí que me fai ilusión, ves, porque, bueno, no mundo das orquestas todavía non entramos moito a fondo e quedamos contentos co combo dominicano, entón, pois vamos a facer máis cousas con orquestas e probablemente algún domingo bailes de salón, sí, cousas así. Sí, é certo que con B aquí dámolo todo, as cousas como son. Sí, a mí xa me comentaron. Bueno, de feito vine nun vídeo hai pouco, sí. Sí, arrasa, verdad? Buf, aquí gusta moitísimo, unha pasada, sí. Sí, teño entendido que sí. Cada vez está máis presente en Galicia, non? Sí, además ela é asturiana, creo. Sí. Na zona de centro de Asturias, moi bueno. Son moi... Fano francamente ben, cuidan moito a imaxe, iso é moi importante. Interactúa moito co público tamén, que iso é moi importante, está moi ben. Bueno, a Conservera tamén chegou un pouco acompañada de ruído, sobre todo no último Resurrection Fest, principalmente porque o espazo estaba un pouco máis complicado acceder a él, e ademais Galipisa non estaba no recinto por primeira vez en moitos anos. Como foi a situación vista desde fora? Que pasou? Bueno, vista desde fora, o que pasou que prácticamente encerráronos ali sin ter moita... Sí, estábamos un pouco escondidos, digamos. Aí pecamos un pouco tamén de, digamos que de exceso de confianza. Nosotros pensábamos que Galipisa non estaba dentro, pero si estábamos fora. Pensábamos que a xente, pois, os nosos clientes, pois se acercarían, pero claro, había que dar moita volta, non se vía. Sí que sabemos que hai que facelo de outra maneira, pero bueno, basicamente, date conta que as vallas estaban a menos de 2 metros da porta. De feito, un dos pasos que nos quedou, pois incluso para unha silla de rodas era complicado, porque había escalós. Entonces, todo eso hai que solucionalo, obviamente. Nosotros estamos en contacto co Concello para que facer unha reunión entre as tres bandas e intentar solucionalo da mellor maneira posible. Pero sí que, bueno, pois era, claro, todo o mundo dicía, bueno, eu lembro cando chegaban traer a cervexa os camións de Estrella e falaba, aquí vamos ter que facer noite para encher os tanques. Nada máis lexos da realidade, foi o primer pau gordo que levamos. Pero, repito, tamén un pouco por exceso de confianza nosa, porque pensábamos que eso tiña que funcionar. Si é verdad que lunes e martes fixemos con Clippers, que é unha banda moi afín, o sea, que lle temos moito cariño por moitas historias que pasou co rapaz que toca ali do Resu, que ganara un concurso que fixéramos, bueno, unha historia que vale para contar outro día. Sí, para historia. Entonces, tiñamos eses días traballamos moi ben, pero os días do Resu en sí, pois patinamos largo, eu tiña moita xente de seguridade que non facía falta. Había unha inversión ali para que todo saía ben bastante importante. Despois, claro, as futras que viñeron non se foron contentas porque pensaron que viñan a facer outro traballo que non houbo. Perxudicounos moito a imaxe esa, xa non só por ese día en concreto, sino porque a partir de aí non nos era fácil encontrar futras para levar, porque se as futras, os propietarios, vían que no Resu non traballáramos, que máis íbamos traballar. Entonces, iso creou un problema que confío plenamente en que desde o Concello poña unha solución para as tres partes, digamos, que nos poidan, pois, digamos, todos leválo un pouco mellor, sabes? Non, porque, vamos, nada máis lexos do que pode pensar a xente que eu non quero baixo ningún concepto que desaparezca o Resu, porque teño outros 3 negocios en Viveiro, entonces o que si necesita é unha solución, claro. Entón, de cara a 2026, o que tes pendiente é reunirte co Concello para solucionar este tema? Sí, bueno, en realidade eu teño a palabra de que nos íbamos a reunir, non sei se depende dos do Resu que non veñen, ou que están liados, ou que queren deixalo para máis adiante. Entendo que pola parte do Concello non haberá ningún problema, porque eu, vamos, teño o local montado tal e como me dixeron eles, é dicir, teño con licencia de horario amplio, puxose todo, había 7 baños inicialmente no proxecto, houve que poñer 14, pois 14. Nosotros o que queríamos era telo polo libro, como se suele decir. Entón, nosotros temos todo polo libro,
é un negocio que non se pode tapar, e que iso, vamos, non hai que ser moi estudiado para saber que non che poden poñer ningún parapente, ningún atrezo diante neste caso da nave, para impedir o paso aos teus clientes. Entendemos perfectamente que non vamos ter aparcamento porque, lóxicamente, falles falta moito espacio e todo eso, pero sí que o único que pedimos é un acceso. Eu este ano xa tiña unha idea e estuvamos dando voltas e si podo ter outra idea, que teño que sentarme e dicir, isto pode ser factible, védelo ben, porque eu incluso cheguei a ofrecerlles a nave alquilada a eles, sabes, quero dicir, a min alquilas má nave, tende a ti, métela dentro do recinto, sabes, se queres que quede eu como Galipisa quedo, tratamos o mismo tanto por cen que tratábamos cando xa estaba dentro, e xa está, non hai máis que falar, sabes? O sea, que hai moitas solucións, hai cousas que non teñen solución. Esta tena, si por ambas partes estamos con intención de solucionalo, obviamente. Sí, desde logo. Que, bueno, estos proxectos que irás que non, encima un proxecto cultural como este, leva consigo moito ruido. Como levas os comentarios? Como levas que a xente fale desto? A mí encantan os comentarios construtivos, sabes, porque hai bastantes construtivos. Non levo tan ben os que comentan por comentar ou simplemente van a facer daño, non? Entonces, non me gusta moito, pero tampouco sigo moito, porque eu creo que a mellor, como che diría eu, ao ser de mecha corta non me interesa moito ver moitos certos comentarios. Sí que me gusta moito cando me fan un comentario porque hai muchísimos. Moitas veces igual se pensa que nas redes sociales todo isto hai comentarios que non axuda, pero francamente hai nos que axudan moito. Eso sí é verdade. Todo ben falado sempre. Sí. Tamén se comentou, xa que falamos de que a xente comenta e tal, o nome do espacio. La Conservera en lugar de A Conserveira. Por que foi así? Porque comentouse porque a min relacioname máis por o lado, date conta que eu cando abrín as tixolas a carta que tiña só era en galego. Non había carta en español pos que viñan de fora. E aí empeceime a dar conta dunha cousa, que me protestaban máis os galegos que os que viñan de fora. Os que viñan de fora encantáballes, sabes, porque lles facía gracia. Dicían, mire, que lle explico... No, queremos... O sea, que lles facía hasta gracia. Entonces, digamos que por eso todo o mundo pensou que lle iba a poñer A Conservera, pero como dixen antes, era un proxecto que non era só o meu, que era de Estrella Galicia, máis o propietario da nave, que temos un convenio os dous, entonces eu non era quen de impoñer, dicir, no, eu quero que seña A Conserveira, entre outras cousas, porque A Conservera gustábame. Pero, claro, o curioso deso é que sí que moita xente me falta aí un aí, tal e cual. E digo eu, ostra, pero é que nosotros tuvemos a Nove Louro, Capital Boscoz, vamos ter a Xosé Maseda, unha aposta pola música galega que están despuntando, e, francamente, non foi o día que enchimos a sala, sabes? O sea, quero dicir, nosotros apostamos pola música en galego, pois ti que che gustaría que se chamara A Conserveira, ven a apoiarnos, non, un pouco, para seguir apostando pola música en galego. Sabes? E vamos a seguir apostando pola música en galego, desde logo, porque para min é moi importante apostar pola música en galego. Entón non vou a deixar de apostar, aínda que floxee un día as entradas ou non atraiga tanta xente. Pero si me gustaría que esa xente que non lle gustou da Conservera, si me gustaría verlos ali na sala cando haxa música en galego. Exacto. Tomamos nota. Sí. Que moitas veces criticamos por criticar e logo non somos os primeiros que nin siquiera apoiamos os proxectos culturais que na nosa zona, mesmamente en Ribadeo, hace moi pouquiño houve unha polémica cunha asociación cultural pola festa de fin de ano e os hosteleiros dunha zona que non lles gustou, entón, bueno, tratar de impedir unha festa dunha asociación cultural tampouco é prato de bon gusto para nadie, e menos sobre todo con programas culturais como estos que sempre buscan meter música nova, darlle visibilidade a proxectos novos, é un pouco triste. E sobre todo se é unha asociación cultural do povo. Outra cousa son os que veñen de fora con un carro de historias que non axudan á hostelería, que tamén sería outro tema. Pero, bueno, en xeral, como percibes a resposta da xente cara á Conservera? Bueno, falábamos das críticas construtivas e que axudou, por exemplo, o tema do sonido, o tema
que claro, non que ir estaba mellorando ben pouco a enfocado o pouco. escenario, que eu desde o principio xa vivía tamén. Entonces, cara a esas críticas constructivas fomos cambiando, metimos un bon alumbrado, un bon equipo de sonido, cambiamos o escenario para o centro, e entonces esas son as críticas que me refería antes, que me axudaron a darme conta eu e dicir, ostra, pois sí que tiñan razón. Estes que me dicían do sonido, estes que me dicían que rebotaba aquí, que eu non controlo desas cousas. E entonces agora estamos vendo unha melloría, sí, francamente que unha melloría. Vimos moito ao principio, sabes, non sabían ben cal era o concepto, moita xente vio como había veces que había unha banda tocando en directo e había máis xente comendo nas futrás, era como que o vían para ir comer. Agora eso sí, se perdeu un pouco, o tema das futrás, sí que lle temos que, bueno, de feito estamos pensando en darlle unha volta ao tema das futrás para cambiar un pouco ese concepto. Dar, digamos, unha opción máis de comidas e todo isto, pero bueno, eso non vai ser para este ano. O que falábamos, proba erro, que ao final é que ver o que funciona e o que non funciona, que ao final... No que levamos de conversa, mencionaches xa Galipixa varias veces, aínda que La Conservera é un proxecto independente, formas parte de Galipixa, moita xente tamén te asocia a Galipixa. En que momento se atopa hoxe? Bueno, eu xa topo máis relaxado con ese tema por circunstancias. A pandemia obligounos a relaxarnos. Eu teño Galipixa en Viveiro, meu irmán quedouse con Galipixa de Ribadeo e seguimos traballando, o sea, digamos que facendo cousas un pouco en común para non perder a esencia de Galipixa, pero pouco máis. De vez en cando seguimos insistindo cos xoves de tapeo, que para nosotros é importante porque dai sacamos ideas, sabes? A xente valora ben unha tapa que ti faigas nos xoves de tapeo, pois pode pasar para a carta. Eso seguimos con eso. Tamén vos especializades en dulces, non? Agora sí. Si, bueno, eses son aquí en Ribadeo, a miña repostería non se me nada ben. Si que é verdad que a eles dáselles estupendamente, de feito, bueno, pois, corros con de Reyes que están agora en promoción con eso, e a Tatiana, concretamente, a miña cuñada, que se lle dá estupendamente ben, pero a min fatal. Bueno, habrá que facer unhas probas un día aí de probar a facer un roscóns ou algo. Eu? Non, eu imposible. Bueno, a probalos, sí. Nin eu, nin a miña muller, non me gusta nada. Mira que é moi boa cociñeira, ten moi boa man, pero para a repostería que xa, vamos, nin probar. No, pois Tatiana fai no ben, Está decatadora, que sabe. Bueno, mira, tes esa suerte. Sí, bueno, se hai novedades, non sei por qué, aquí aparece algo e... De vez en cuando aparece algo e hai que comelo, non vamos deixalo aí. Bueno, antes de Galipixa, sendo moi realistas, o que aínda a xente coñece por Pittsburgh, como naceu, de onde ven Pittsburgh, que pasou aí? Pois Pittsburgh ven de unhas conversacións e tal, ven de que un primo da miña muller, Ubaldo, de Ferrol, abrira unha hamburguesería e que tiña un ajo que vos, creo que se dice, unha máquina destas de música, e fomos ver a máquina de música a Ferrol, ao local deste de Ubaldo, e sorprendentemente, pois mira, naceu da música, casi, se pode dicir, mira tú onde acabamos, non? Pero sí que fuimos esa máquina hai que puñela en Viveiro, tuvemos moita axuda por parte do dueño do baixo, de Aurelio, e tiramos para diante, o que dicía antes, que a idea de abrilo no verán. A propia máquina de música, o propio local, Manuel do Xeixo, que era o que nos facía os locales, inventouse un local de colores, aquilo había máis colores que no arcoíris, e a máquina que tamén tiña luces, que daquela, bueno, iba cambiando de color e tal, era unha máquina onde te poñías a canción acórdome daquel verán de escoitar, hasta cansarme de escoitar Pasión Gitana, eso era... Veña, que se acababa de salir e todo o mundo poñía Pasión Gitana. E entonces, pois mira, ao final ven todo relacionado ca música. A verdad que foi por esa máquina, e despois iba a ser unha hamburguesería na máis, e despois fixemos unhas pruebas con pizzas e lanzámonos cas pizzas hasta hoxe. E como foi a transición? Din que a Galipixa, non sei se é certo ou non,
xurdiu dunha tapa demasiado grande nun concurso. Correcto, daqui en Ribadeo, Sí. participábamos no concurso de tapas. Sí, descalificáronos porque era demasiado grande, non era un pincho, non era unha tapa, era casi como media ración. Entón, nosotros sempre pecamos un pouco de exagerados en ese tema, como vos gallegos. Sí, desde logo. Pero, pois sí, descalificáronos, pero é que a xente que, vamos, que, digamos que se houbera voto popular daquela que creo que non había, levábamoslo, pero con crece. Entón vimos que era unha cousa que funcionaba, creo que levaba bacon, non sei se daquela xa usábamos San Simón, grelos, raxo, creo que era, non me lembro moi ben, a verdade, o que levaba. Sencilliña, Pero, pero tuvo moito éxito, entón eu dixen a meu irmão, isto temolo que aproveitar de alguna maneira, vámoslo probar en pizza en vez de ser en empanada, en pizza gustou igual, e despois dándolle voltas ao nombre, pues, a mí sempre me gustou isto de poñer nombres ás cousas e mezclar, moitas veces digo, bueno, pues, pásame co cacho gocho das tixolas, que ao principio a xente dice, cacho gocho, e hoxe en día é un produto estrella das tixolas, non? E entonces, pues, xurgeu unha idea de Galipisa, empezamos con dúas, creo que dúas, e despois, cando xa te ves arriba e ves que ten tirón, pois empezamos a meter máis cousas. Logo tuvemos a sorte de que nos entrevistara, de que salieran as noticias en Antena 3 con Matías Praz, sí. E aí foi o despegue definitivo. Que ben, A que importancia interesante. dos medios de comunicación. Sí, desde logo. A verdade que sí. Sí. Xa se esa Galipisas, esa Pittsburgh, bueno, está claro que forma parte da vida de moitísimas persoas na Mariña, por todo Galicia, incluso en Asturias. Que significa eso para vos? Porque todos temos celebrado ali cumpleanos, cenas con amigos, cenas de empresa, de todo. Que significa? A ver, para nosotros é moi importante seguir cas novas xeracións, pues, aportándolles cousas que si lles sigan gustando. Hai cativos que veñen, que agora son rapaces, non? Que veñen e, pois, eu viña con meus pais ou tal, dices que xa os perdiche, que completamente siguen vindo. Para nosotros é moi importante o apoio que temos, digamos, da comarca, non só nin Viveiro Ribadeo, sino de toda a Mariña. E sobre todo levar o nombre da Mariña, a min, que iso é unha cousa que sempre me pon os pelos de punta, non? Cando che contan algún conto de Madrid, que o mellor en Madrid, oye, conocín a fulana e dixome, se vas a Viveiro ou a Ribadeo, tens que probar Galipisa. Para min iso é o máis, sabes? Porque é levar o nombre da comarca por toda España, digamos. Eu creo que hai xeracións que xa levan Galipisa no Sí, ADN de veciños daqui da zona. Sí. E, bueno, viaxando un pouco ao pasado, falamos antes do Resu, como chega Galipisa a ser patrocinador principal? Pois carretando xeo, o sea, sí, porque cando eles non sei se lles gusta moito que fale desto, porque era un pouco desastres, pero bueno. Bueno, proba erro, que é o que estamos falando, que dirás que non. Nosotros, para axudarlles, levábamos o xeo, collíamoslo e levábamos yo antes de que empezaran as actuacións, e daquela ainda o facían no campo de fútbol en Covas, non tiñan tanta capa. E lembro de chegar ali para deixarlo e ver as neveras ainda sin rellenar e coller cos meus rapaces e poñer e ordenarlles un pouco aquelo, pero sempre tedes aquelo. E ainda hai tempo que me había dito, isto non o contes, digo, pues mira, estou non contando agora, pero era así en realidad. Era... Bueno, xa prescribiu o delito. Sí, foi fai un montón de anos. Eso a día de hoxe non pasa nada, pero bueno, era un pouco, digamos que estábamos nesa logística inicial, non? De que, e sobre todo nos primeiros anos, que era moi, hoxe en día é moi fácil ser fan do Resu e ser do Resu, e ti vas aos comercios e a xente ten a camiseta do Resu. Sí. Os primeiros anos era todo o contrario, porque ademais viña moitas bandas punk que, bueno, pues, despois quedaban acampadas no parque bastante tempo, víanse cousas que, bueno, non estábamos acostumados en Viveiro a ver, e a xente criticaba moito, incluso pola parte política, pola parte daquela que gobernaba, non, pola oposición, sí, digamos. Hoxe en día xa o ven con outros ollos, obviamente, pero sí que se vía, era complicado.
hoxe en día, se te fixas, pois todo o mundo ten a súa camiseta do Reso. Eu ando todo o ano así, pero hai moita xente que eses días dices tú, pero esta xente é heavy total. Sí. Entonces está, ahora mismo xa, daquela era moito máis difícil, moito máis complicado. Eu lembro unha conversación con Melchor foi o que dixo pa diante, porque eso ten que quedar claro, que se Melchor o Reso, pois ao mellor non estaba aí. E lembro unha conversación con el donde me preguntaba que opinaba, eu dicía, eu opino que isto vai salir, vai levar tempo, pero se eles son constantes como son, e saben ben o traballo que fan, isto é o vío a vir, non me digas por qué, pero eu tiña esa sensación de que eso iba a funcionar. Como así foi, mira, bueno, a min venderonmo ben, eles tamén, sabes, entonces claro, por eso tiña claro que é Melchor tamén naquel E ben vendido, ademais. Ben, sí. Ben vendido. Pero para ti que significou estar vinculado nese momento a un festival que a día de hoxe é referente internacional, mundial e de todo? Non, sí que de certo modo non estou ali, digamos, non estou presente, pero sí que eu sigo notando a xente que ven, que ten que vir a Galipisa ou non irse de Viveiro sin pasar por Galipisa, eso é enorme a cantidad de xente que temos ali, eso, sobre todo o día que casi máis traballamos é o domingo, cando a xente marcha, porque tú ves o paseo marítimo como faiga bon tempo, está a xente comendo cascaixas ali, eso é unha barbaridade, a xente sentada por ali esperando, xente que leva as pisas pa a familia, que che dicen que non llas pases porque pois van chegar e cantalas un pouco, porque llas levan pa que as prove o tío, a mai, que guai. Que guai. O Reso move, eu isto xa o dixe máis veces, non move solo eses días, sabes? Por iso digo que para min é importante que haxa o Reso. O Reso move durante todo o ano, porque eu acórdome dun matrimonio que veu en setiembre, entón estuvo falando ca camareira e tal, e dixolle, non, nosotros íbamos pa outra parte de España, pero o fillo veu ao Reso, entón enseñou as fotos do que a Mariña, que estuvera facendo as catedrais, como non, todo que... E cambiaron o viaxe, os pais dese rapaz, para vir conocer Viveiro, para vir conocer a Mariña, non Viveiro. E entón digo, claro, pero canta xente verá que o mellor fixo o mismo, que estes señores que viñeron porque o fillo veu ao Reso e lles enseñou as maravillas que temos aquí, que eso cada vez xa todo o mundo os coñece, pero hai moitos anos dicía, pero logo ten Costa, iso pasaba. máis alá da muralla, hai algo que se chama a Mariña, sí. Bueno, e contanos, como foi a historia de Motorhead e as Galipixas? Gustáronlles, non? Bueno, a historia de Motorhead non foi realmente cas Galipixas. A historia de Motorhead foi... sí que lles levamos unhas Galipisas, obviamente non sabemos se lles gustaron, senón porque a historia foi outra. A historia foi que cando eu lles levaba as pisas, sabes, pois tiñalles que dar ao manager sería ou non sei quen era, entonces ali eu vin un matrimonio xoven con un neno pequeno con Motorhead, bueno, que aquel cativo, entonces falaron comigo porque pensaron que eu era da organización ou algo. Que iban a pensar, entonces si podían, que o neno era super fan de Motorhead e tal, entonces eu, pois, destas cousas que me dan, pois dixen, pois, vou non intentar. Empecé a preguntar, oye, poden pasar para que facerse unha foto con Lemmy e tal, sorprendentemente, pois, veu a que gestionaba aquilo e dixo que falara, non sei, co Mañar ou con quen, que a Lemmy que lle encantaban os cativos, que non iba a haber ningún problema. Estaban celebrando o cumpleanos, non me acordo se do guitarrista ou do batería, dun deles celebraban o cumpleanos. E entón sí que nos puxeron a condición só pasara o neno, que non podían pasar os pais. Entonces os pais, bueno, eu creo que lles era igual. Toma. Sí que é verdad que chegou un momento que a min xa me tardaba, eu xa estaba negro, pero cando ves vir o cativo con aquela cara, sabes, que aquilo... Pois eu quedeime máis satisfeito e me pareceu un detalle moi importante, porque o mellor outro artista pasa de min e pasa da foto co cativo e todo isto, entonces eu penso moitas veces,
se dixe aquel cativo a mellor agora xa está vindo a reso el solo, sin os pais, porque xa hai un montón de anos, sabes? Hostia, pois gustaríame conocer o que daquela eu pasei pa que lle pudera facer a foto con Lemmy. E eu estaba intentando buscar o mismo, pero dixen, pois mira, se lle deixan o cativo, casi que prefiero que non sacaleo con ele. Sí, sí. E como era o ambiente roqueiro desde dentro do Resu neses anos nos que ainda estaba medrando, quero dicir, non habería nin a mitad de xente que hai agora? Bueno, xa che digo, era outro ambiente porque eran bandas moito máis punk, máis, digamos, agora vaise suavizando un pouco, van... Unha vez que tú o ves de fora e non vives de dentro de fora, pode che parecer dicir eu non me meto aí, pero vamos, nin loco. É todo o contrario. A xente do Resu, non sei, teñen un algo especial porque son super enrollados, todo é bon rollo, non hai malos rollos, non hai, pode haber, como en todos os lados, algún caso de algún isto, pero normalmente eso é un bon rollo entre as mesas, eu sei no polo local, máis incluso que polo propio recinto. Se a xente levántase a recoller, a axudarche por si te ves que está moi liado, é raro que hai veces que ao mellor, oye, que está tardando e tal, e sempre hai algún que dice, ei, vamos tomar outra cerveza, que viñamos aquí para pasar ben, que máis dá que tarda a comida un pouco máis. É moi bon rollo, eso é moi bon rollo. Eu lembro cando estaba cando levábamos a zona VIP, digamos, cando levaba algún rapaz para dicirlle, vai, para recoller as mesas e tal, dixe, non te preocupes, non fai falta recoller as mesas. Como que non fai falta? Non, xo verás. E dali a unha hora dicimos, tiñas razón, isto é increíble, que recollen eles todo, e xa estaba che dicindo que non fai falta que recollas. Vamos a ver, estar. É algo que ao mellor desde fora parece que non, pero podo che dicir que é un dos mellores públicos que temos nesas fechas, logo sea no o que fai a veces o descoñecemento de xudar sin saber. E bueno, cambiando un pouco de tema, fai nada, uns momentos falabas da pandemia, como a vivistes desde os negocios e tal? Foi unha época complicada e delicada? Foi unha época moi complicadísima, diría eu, porque nosotros acabamos de abrir no 2017 Vigo, un negocio como este, dunha inversión tan grande, porque os fornos e todo isto costa moito diñeiro, fan falta máis de 6 anos para desquitalo. Entonces abriron no 2017, a pandemia no 2020, aí houve que tomar a primeira decisión dura, que era mal vender ou mal traspasar ese negocio para poder salir das deudas dese negocio, e así o fixemos, tomamos esa decisión. Pero todo é un dominó, cae unha ficha e empezan a caer todas. Entonces, ao final, tuvemos que cerrar todo. Bueno, cerrar non é exactamente, convertímolos en franquicia, algúns deles, que aí xa foi a declive total, que non funcionaron. E estuvamos a tirar a toalla, vamos, día sí, día non. Pero, sin embargo, axudoume moito non tirar a toalla, volvendo mellor á infancia, porque eu dicía, pero eu lembro a miña nai, que era costureira, para sacar 2 fillos adiante, que había enviudado moi xoven, e eu lembro ás 3 da mañá a máquina de coser, ese ruido. Dicía, pero co que peleou miña mai, voume rendir eu agora por esta historia, que teño que perder por tirar para diante. E despois tiña outro exemplo, o meu sogro. Levantou un imperio, como é, traballando horas e horas, e días, e levantou un hotel tremendo como o Valdonaseiro. Entón dicía, pero co que peleo esta xente, quen son eu agora para queixarme por isto? Pois é un revés que che dá a vida e hai que tirar para diante. Iso sí, tiñamos claro que Viveiro tiñase que salvar sí ou sí. O caso de Ribadeo, daquela xa era de meu irmán e xa tiña claro tamén que o iba a salvar. E despois houve outra cousa importante, ves, das redes sociales, o que falábamos antes. Hai unha frase que se me quedou, que era dun, bueno, eu escoitei, era dun psicólogo, era, como era, de como te hables a ti mismo, dependerá se te caíste na zanja
o en unha tumba. Eso quedouseme gravada e teño a gravada, que a teño tatuada para non olvidarme dela. Entonces eu, desde aquela empecé a pensar que donde caer eu era nunha zanxa e que tiña que salir para diante como fose. Que durante a pandemia as redes sociais pasaron a ser unha realidade. Sempre estiveron aí, porque levan existindo moitos anos, pero a partir da pandemia marcaron un antes e un despois para moitas empresas, foron moita axuda. Claro, era a plataforma que había para moitas disciplinas. Comenzaron a ser o que son a día de hoxe, un referente, un Google 2.0, por así dicilo. Pero bueno, a día de hoxe, que consello lle darías a alguén que está comenzando no mundo dos negocios ou na hostelería? Que se retire. O sea, básicamente, que nin se lle ocurre. No, fora bromas, a ver, consellos eu podo dar poucos porque tampouco é que sepeo moito desto. Pero hoxe en día, no tema da hostelería, desde logo, hai unhas cousas que están claras. Polo libro, que vai sempre polo libro, pero tanto para descansar para descansar os empleados, para facer balanza a fin de ano, se che compensou ou non che compensou, se tens que cerrar 2 días para descansar. Nosotros date cuenta que non cerramos nunca e ahora cerrar un día costanos un mundo, sabes? Porque vimos desa dinámica, sabes? E agora mismo, lo que é Marlén agora, o que era, bueno, que se conoce como a década, estou cerrando os miércoles e cóstame unha barbaridade. Pero ao final tens que adaptar, sabes? E eso, basicamente ir polo libro, pero en todo. No tema económico, no tema de personal, no tema de todo, porque é a forma máis fácil a fin de ano, digamos, de facer un balance ou positivo ou negativo do negocio que tes, e sobre todo ter unha propia identidade, digamos que non vou ver a ver o que fai aquele e eu vou facer o mismo. Esas moitas veces axuda, pero outras veces non axuda tanto, porque co paso dos anos un tira para diante con novas ideas e o outro vai atrás e chega un momento en que a xente ve tamén que dice, bueno, si aquí isto é o que tiña inicialmente é bon, para que vou a buscar outras cousas. Entonces, básicamente, do que eu podo opinar, é o que máis que nada o que facería eu, non? É o que lle digo. Bueno, sodes un referente gastronómico ou hostaleiro da comarca, da Mariña. Tanto en Ribadeo como Viveiro, tedes aí raíces. Como ves o futuro da comarca? Ou como ves, desde que empezastes, como evolucionou? No turismo evolucionou muchísimo, eso é obvio. Viveiro sigue carecendo enormemente dun corredor, dunha autovía, Ribadeo o cambio que deu, eu non estou aquí, pero vexo, e do cambio que deu desde que lle pasa a autovía polo lado da porta, date cuenta a cantas población chega, sabes, que ti tes que moi cerca Pontenova, Vegadeo, Asturias, quero dicir, e Viveiro, sabes, pois eu outro día oí un político que non sei nin quen é, nin de que partido, pero tiña toda a razón do mundo, casi chega antes a Madrid que chega de Ribadeo a Viveiro, a máis dicio así, con estas palabras. Dani Castro, sí. Sí, bueno, pois non sei nin de que partido é, pero dixen eu, este tipo ten razón. Sabes, porque, bueno, colles 4 camións por aí adiante e claro, pouco máis, digamos que eso é o principal. E despois, bueno, a industria, pois, por aquí está funcionando ben os astilleiros e todo isto. Na zona da Logo estámonos quedando solo co turismo, prácticamente. E iso é un problema. Sí. É un turismo estacional, exacto, que non é todo o ano, encima, que non... Claro. Agobiámonos en xullo, agosto... Xa. Pero bueno... Eso que está crecendo, setiembre creceu moito. Si, xa non é como antes, antes chegaba o 20 de agosto e xa non había ninguén. No, agora mismo... Eso de que todo o mundo escapaba para a festa de Naseiro, eso xa non existe en Viveiro, afortunadamente, porque senón... Xa. Como veciño de Viveiro, como ves o panorama político actual? Tanto da Mariña, se queres comentar, solo de Viveiro, o que queiras. Eso que decías antes, cando te estabas describindo si a xente valía para político ou non. Sí, bueno, eu tuve unha oferta para presentarme nas listas dun partido,
todo o mundo saberá cal é, pero daquela declinei, non vamos, porque, bueno, entre outras cousas, creo que é un punto rojo que me ten posta a muller, que dai non paso, non? Xa chega, Pero sí que me tira, a verdad, tírame porque, bueno, vexo que hai cousas que se podían facer mellor, ou que se podían, baixo o meu punto de vista. Como o vexo? Ahora mismo está todo moi complicado, o sea, moi complicado, pero non é problema dos políticos locais, ben máis de arriba, sabes, da situación que se están, a xente non chega ben a fin de mes, e iso estáse vendo. No tema da conservera, pois aí notámoslo, sabes, tu podes ter unha oferta cultural moi boa, pero cobrar entrada, escollen moi ben ao que van, sabes, entonces non o vexo que isto ten que cambiar, baixo o meu punto de vista, que eu non entendo nada, repito, sabes, pero sí que pulsas un pouco a situación ao ter negocios de hostelería e ves a situación, entonces, claro, requiere un cambio importante. Ao fin e ao cabo, no día a día estás en contacto cun montón de xente que máis ou menos se ve afectada por diversas condicións. Vémolo todos. Correcto. A situación... Sí, xa che digo, non é claro, porque podeche subir a nómina 200 euros, pero despois a inflación é tremenda, sabes? Eu sei, nosotros normalmente subíamos a carta, o sea, cambiábamos a carta anualmente, viña xaneiro e subías os precios. Nosotros no 2025 creo que tuvemos que cambiar os precios 3 veces. E agora teria que ser xa unha cuarta, pola precio dos ovos. Nosotros, ademais, gastamos muchísimos ovos con todas as pizzas de ovos rotos e todo isto. Xa non é só a terneira, todo, sabes? Entonces, claro, se nosotros subimos os precios, pois se ti eres, normalmente gastas 15 ou 16 euros nunha pizza, pois igual vas ter que gastar 20. Iso na pizza, sabes? Vaite ao supermercado. Claro. O sea, vaiche pasar exactamente igual. Non está compensada unha cousa con outra. Tal cual. Imos coa ronda rápida de preguntas. A ver, que respondes? Se tiveras que escoller, non valen as dúas, Galipisa Viveiro ou Galipisa Ribadeo? A ver, eu teño que dicir que estou tremendamente agradecido a Ribadeo ca acollida que tuvemos cando empezamos, ca que seguimos tendo, pero que eu son de Chavín, son de Viveiro, son moi de Viveiro, ademais, aínda que ao mellor se penso o contrario, eu son moi de Viveiro. Entón, pois, quedaríame con Viveiro, pero repito, por unha cuestión de que nacín ali, de que... Bueno, son moi de Chavín, primeiro. E iba a preguntar, teu irmán que crees que escollería? Eu penso que Ribadeo, porque leva aquí muchísimos anos, desde que o lié eu para vir para aquí. Non lle quedou outra. Non lle quedou outra, pero bueno, eu creo que... Eu, se estuvera no seu caso, ao mellor sí que escollía Ribadeo. Aínda que teña aquel rinconciño ali para escapar, cando pode. E a túa sobrinha? Bueno, eu tamén creo que Ribadeo, obviamente se criou aquí, non? Tiro para casa, tiro para casa. Eu creo que, mira, xa este ano que non fora a Naseiro, pois xa me di... Tiña excusa, mandei a Maitane, e ademais estaba en Japón. Claro, a ver, ás veces hai que compensar. Eu fui a Naseiro e viñen encantada. Tamén digo, o ano que ven está obligada a ir sen gravar vídeo, ou grabando vídeo, que eso tamén poden sair cousas moi boas, e o pillo con máis ganas, o ano que ve, xa é outro tema. Sí, iso é verdade. É un ano de atraso, entón, claro, hai que dar máis. Claro. Eu terei sidra ali para... Perfecta, como... Para que non falte. Ben fresquiña, como ten que ser. Son vos anfitrións, os de Viveiros. Ai, como en Naseiro non lo vas pasar ningún lado. Sí. Bueno, un recordo da infancia en Viveiro. Ou en Chavín. Bueno, mira, en Chavín, lógicamente, xugando ao fútbol diante a casa, hasta que non se vía xa miña avoa berrando con nosotros que tiña unha mala leche así un pouco como a mí, que lle jodíamos a pista, e as noites de verán na carretera, xugando tamén ao fútbol tiraos no propio asfalto, porque pasaba un coche de cada 2 horas.
enchavín moitos recordos dese tipo. Despois, o que en Viveiro, lembro moito ir con meu pai ao Bar Olandro, ao Cantábrico. Aí sí que vin un pouco o que era as pandillas, o que era, digamos, facer unha familia dun grupo de colegas, non? Que é un pouco o que temos nós tamén. E sí que acórdome deso de ir, estar ali no bar, como pode ser agora. Acórdome de que eu, con esta pasión dos coches, cada vez que iba a Viveiro, tiña que traer un coche de xuguete, e con meu pai viña sempre co coche. E lembrome que con miña mãe levábame ver a un señor que se chamaba Ropa Vieja, que dicía: si no se calla ese niño me quedo con él. Acórdome perfectamente, porque me viña sin o coche sin ningún problema. Miña mãe nunca me compraba o coche. Mentras volveras ti, non? Non oír me compraba o coche. E curiosamente pasaron os anos, cando reformamos a pizzería de Viveiro, que puxamos cuadros antigos de Viveiro, regalaronme unha foto na máis a vin, dixen: hostia, pero este é Ropa Vieja. E teño posto na parede, e sempre vou: este é Ropa Vieja, dicía a mí que me iba a meter no saco. Que bueno. Ali está posto na parede da pizzería. E conocino nada máis ver a foto, quedaba aí no, eso memorizado por vida. Non se esquece nunca. Sí, son cousas, bueno, basicamente eso, non? Pouco, digamos, de recuerdos de infantil, xa logo de máis xoven, pois. Bueno, un ingrediente que nunca baixo ningún concepto vai entrar nunha galipisa, tamén digo, che, que tes historial, a ver que dis. Madre mía. É que xa non sei nin que dicirche. Que creo que metiche de todo. Sí, porque eu creo que agora mesmo estaba pensando no longueirón, non? Que é un produto que... Pero é que creo que xo Sóname algo, sí. Sí, creo que xo Sóname algo. Vai-me ser moi difícil, buscar unha cousa que non encaixen, sí que podes haber cousas que sabes que non van a encaixar, pero é que nosotros lo vamos probado de todo, sabes? Por exemplo, a min a pizza de callos encantan, sabes? A pizza de callos, pero... No, boísima. Claro, pero é algo que sabemos que non pode ir para a carta, porque non, a xente, sabes? Pois non sei, quizá o fígado, o mellor, non encaixe nunha... É delicado eso, sí. Quizá seña unha cousa que non empaste ben. Pero xe che digo, que levamos probar. Todo é probar tamén. É que galipixa sempre pides? A ver, teño que confesar que eu son máis clásico. Eu, se pido para min, pido a romana. Pero cando pido algunha galipixa é a de ovos rotos con zorza. Además, tamén das galipisas amarras, clásica. Pero logo teño unha que moitas veces recomendo a algún cliente, así que me pregunta, que non está na carta, pero non como eu que che vou contar. Mira, é a cantábrica. Eu a cantábrica collo un trociño de limón, boto o limón por encima, e o bote de tabasco, que a mí encanta o tabasco, teño unhas gotiñas de tabasco. E esa pizza encanta. De feito, teño algún cliente que a pide así agora na pizzería. Pero este é un comentario que foi, sabes, que lle comento a alguén que me pregunta por, pois digo eu, esta chiflame, porque tamén é verdade que me gusta moito o picante, entonces claro. No, alguén que lle guste o picante. Hai un toque especial o limón co picantito. Claro. Eu cando vou sempre pido unha que tedes picante. Cal? Tijuana. A Tijuana? Sí, está moi rica. Tamén, ves? Sí. Eu son de friol, Iba a dicir que a próxima vez cambiaba a friol pola como é cantábrica, con limón e Se tabasco. ten dar o trociño de limón e vaslle, sabes, como quen come uns calabos, o sea, como se lle botaras e as gotiñas de tabasco, dependendo do que che guste o picante. Sí. E esa mezcla de limón cando chegas ao tabasco co atún e co marisco, é boa. Pa min. Sí, seguro que está rico. Pero bueno, os que lles las recomendei a probar, tamén lles gustou, entonces... Bueno, outra tirando aos clásicos, a min porque non me gusta o pemento, pero a barbacoa, sen pementos, esa barbacoa que ten esa pizza... Bueno, si é verdade, ves? Espectacular, xa me acordaba dela, sí, tamén. Eu non me gustan os pementos, sen pementos, pero bueno. Continuamos. Un concerto que che deixou sen palabras, destes que nunca vas a esquecer. A ver, hai dous. O sea, o primeiro que vin a CDC en Lisboa, non é que é emoción pura e dura, eso é, bueno, volvímolo a ver xa en Barcelona e tal, pero como a primeira vez non hai.
E o último que fomos, pero xa polas connotacións que ten, non? Que é a despedida de Sabina, que estuvamos en Madrid vendo, e que iso xa é moi o sea, claro, despídese un artista que levamos seguido toda a vida, que o vimos 20 veces por lo menos, entonces, bueno, algunha lagrimiña soltamos, non? Porque é moi emocional, e porque, según el, é a última vez que o íbamos a ver nosotros. Sabes? De feito, despois dicíalles en coña, vamos, temos que ir buscando outro artista para seguilo, para poder salir a ver os concertos, non? Pero levamos toda a vida, desde chavales, escoitando a Sabina. Entonces, claro, moi, moi emocionante. Moi especial, sí. Bar pequeno ou festival grande? Pa min, bar pequeno, porque eu non son moito de multitudes, o sea, pero entendo que os festivales é que é un mundo dentro do festival, entonces tes moitas... Eu, se me veira, como falábamos, no Reso ou no Son do Camiño, calquer outro festival, que é como se tú te metes ali ás 4 da tarde por poñer unha hora, sabes, estás vivindo 1000 experiencias diferentes. Entendo perfectamente, pero bueno, había un local que creo que ainda sigue existindo en Santiago, que íbamos todos os xoves, eu máis a muller, que chamaba La Borriquita de Belén, que máis pequeno non pode ser. E nosotros ali escoitando blues, jazz, cando facían os ciclos de jazz e de blues, estábamos encantados. Entonces, eu máis de bar pequeno. Cerveza artesá ou un viño da casa? A ver, que o de artesá como tal, o sea, das que se fan agora artesás, non é o meu, a verdad que non. Tú és dunha estrella de toda a vida, non? Sí. Eu sou máis de estrella, de 1009, sabes? De viño, a min gustame o viño blanco, máis que o tinto. A miña muller é o contrario, gustalle máis o tinto. Pois, quedaríame ca cervexa. Rock clásico ou música galega actual? Non, é o clásico. Son un antigo total. Está moi ben, pero... Sí. Bueno, que ahora co panorama que tens na conservera... Sí, bueno, pero a min... De feito, antes, cando me preguntaba por alguna... Estamos precisamente mirando dun proxecto relacionado ca música dos 80, 90, 2000, que, bueno, temos que chegar a un acordo económico, lamentablemente vaixenos un pouco de precio, pero eu estou buscando a maneira para chegar a ese precio e facer o evento, porque desde que vin os vídeos eu estou enganchado a ese evento, sabes? Está relacionado con todo ese tipo de música dos 80, 90, que é o que eu escoito, basicamente. Agora estou escoitando muchísimo, agora teño Spotify e todo, que hai uns meses non o tiña, sabes? Entonces, claro, agora casi por traballo teño que escoitar... Claro, hai que estar aí actualizado. Claro, teño que escoitar moito tipo de música, porque vamos vendo, vame mandando, sabes? Agora estás a tope con Ortiga, imagino, non? Sí, bueno, a min Ortiga sorprendeume desde o primer vídeo que vin. Dixen, non, temos que traelo, iso é festa pura e dura. Sí, Ortiga e verbena, vamos. É verbena, pero dunha forma super original, vamos, tremendo. Bueno, é algo que che dé máis medo que un local baleiro os venres? Un sábado. Sí, correcto. Pois probablemente un domingo. Home, non sei, medo como tal, bueno, non sei, medo, digamos, preocupación sí que podo ter ao mellor, porque que a miña edad, como aínda me faltan uns anos para poder salir a flote de todo o que trouxe a pandemia consigo, pois sí que me dá un pouco de respeto ou de preocupación non poder estar á altura ou non estar físicamente ou mentalmente preparado para seguir peleando para diante, non? Que chega un momento en que digas, basta, hasta aquí. Sí que é o que me preocupa, a verdad. Comida galega que pedirías un domingo? Non vale a pizza. Sen contar pizza, claro. Non, hai dous platos que pido que non debera, pero son os callos das tixolas, que eso ahora mismo... Un domingo, que ben sentan, Sí, ou a carne asada das tixolas. E normalmente de cada 2 domingos un dos dous cae. Que non debera, pero... Non está mal, malo. Como son eu que decide que grado de picante ten, como están, traenme a proba,
Claro, pois entonces, despois de probar eso, quedase aí, sabes? Claro. E dices, hoxe voume saltar a dieta. Sí. Unha moda gastronómica que non entendas. Gastronómica? Pois eu gastronómica entendo todo. O sea, Pero que digas ti isto, non o entendo. No, porque eu non entendía, por exemplo, o sushi, estuve visitando locales de sushi e vin encantado. Sí. Sabes o que te quero dicir? Sí. Entonces non estou eu en condicións de dicir isto non o entendo. No, claro, que hai que abrir as barreiras. Claro, é que digo o sushi por eu a primeira vez que comí sushi hai 9 meses ou unha cousa así, que ademais forámoslo probar para meterlo na conserveira, na conservera. Xa quedou. Incluso chegamos a ter, bueno, despois non foi para diante, pero algo que lle poñeu, non, francamente nada. Que complicado, é complicado. Algún artista que che gustaría ver algún día na conservera? Pois mira, hai 3 que me gustaría ver e que xa lamentablemente non podo ver. 2 estivemos en contacto con eles, casi os traemos, un deles non trouxemos por problemas de aforo, estábamos mirando de aumentar o aforo a 1000 personas. Ese era Jorge, de Ilegales. Sí. Pero bueno. Uns meses antes de que se soupera que estaba enfermo, nós estábamos falando co manager, e estaba a puntiño. Ilegales a min facíame unha ilusión tremenda, porque eu recordaba do pedazo show que fixo cando veo a Verxeles hai 1000 anos, que viñera a Verxeles, a discoteca que había en Viveiro. Iso quedouseme grabado, iso non foi un concerto, iso foi unha ida de olla total. Que bueno. E foi un dos que estuvamos contactando. Outro que quedamos de falar agora en xaneiro, cando empezaran o novo ano, resulta que foi ese Javi Maneiro dos Heredeiros. Entón xa non podemos traer aos Heredeiros. E o outro que é imposible, pero sí que me encantaría. Igual se me toca a lotería, igual hasta o convenzo para que veña a cantar 2 cancións, que sería Joaquín Sabina, claro, obviamente. O mellor podemos sacar un clip que se faga viral e que chegue hasta Sabina. Claro. Bueno, pode ser. Sabina, entonces vamos a facer outro a ver se chega Antonio Orozco, porque tamén, ven, Antonio Orozco. Tamén sería interesante. E pois hai unha artista que há pouco, bueno, eu conocí hai pouco, a raíz dunha canción de Sabina que lle contesta a 19 días, que é Travis Biss, que eso si eu escoitas, vai a voz. Sí. Bueno, que é o último que faz antes de dormir? O que fai? Apagar a tele. Básicamente. Nosotros agora que temos Netflix tamén dai pouco, papamos, temos suerte porque estamos vendo as que non vimos agora mismo, por exemplo, estamos con Entrevías, imagínate. Carai, bueno. Imagínate. Entonces, claro, pues, temos aí un montón de series para ver, nada, apagar a tele para a cama. Enchufar o móvil, eso sí. Bueno, sí. E revisalo, non vai a ser que haxe algún mensaxe ou algo. Ás 12 da noite, malo será? O móvil está encendido todo... Con sonido? Con sonido. Uf, é moi sí. No, eu teño... Que a min un WhatsApp xa entrame xo, pero o sonido teño que ter. A última mala idea que tuveches? A mala idea que tuve? Meterme na conservera. Se lle preguntas a miña muller, é o que che vai contestar, fijo. Sabes? Pero a ti... Temos que traer a tua muller a un podcast, me parece. Eso che digo eu con imposible, vamos. Bueno, que pena. Imposible. Bueno, podemos intentalo para un vídeo, igual se cola, pero... Non. Margarita non é de... No. Cando fomos ao concurso de bocadillos, que quedou segunda, non ganou, pero quedou segunda, pasou no fatal, pero por todo a parafernalia que había ao redor deso, non por facer o bocadillo, sabes? Tuvo que facer, non sei se 10 ou cantos, para o xurao, para... Eso non era un problema, o problema era despois estar cara aos focos. Claro. Con respeto. Bueno, falas agora de que tes Netflix, que tes Spotify, que usas Instagram. Cal é a tua red social favorita a día de hoxe? Para ver eu Instagram. Te gusta Instagram? Sí, porque... busco moitas cousas relacionadas coa hamburguesas, entonces aí teño un saco de información, de feito hai veces que xa te supera, pero encántame ver TikTok,
Estou TikTok dicindo ten isto, algo. estou dicindo, pero que estou dicindo? Pero sí que é verdade. O sea, Engancha, engancha. claro, É que non podes parar. No, non é podes que- parar. ahora Sí. mismo vexo máis TikTok que Instagram, pero sí que como ferramenta de traballo para o noso tema hosteleiro Sí. porque podes coller mil ideas. Desde logo, sí. Sí, sí. A quen vas votar nas próximas eleccións? Estarme facendo unha pregunta xa. moi delicada. Sí, sí, sí. Pois a mí igual me voto a mí mismo. Si me Oye, presento- mira, daquel... No, no. Tes tempo É para broma. presentar unha No, bueno, eu candidatura? creo que todo o mundo sabe xa cales son os meus ideais políticos e aínda que hai veces que me costa muchísimo, como, sabes, si, por exemplo, agora seguramente alguén, pois, ao mellor poñerá en xuicio que diga viernes en vez de venres, pero digamos que eu son un pouco... Encántame defender o idioma galego e demostro e traendo bandas en galego. A forma de falar, a min iso é un pouco, cada zona, a min encántame como falan os de Noia por aí, que eu antes íbamos ao mercado a Santiago, non lle puño... Hai unha boa Sería geada, unha un bo cousa que eu seseo. non tería en conta, o sea, Xa, simplemente. Bueno, un festival ao que che gustaría ir para disfrutalo ti. Non me lembro agora do nome, o que hai en Francia, que é como o Reso, bueno, é un pouco máis que o Reso. Non sei, de festivais aí perdome un pouco, Non me pero... acordo agora do nome, pero é nun puebliño no interior de Francia. Que guai. Gelfes, creo que é. Ah, pode ser, sí. Creo que Que sí, bo, que bo. pero aí van bandas Potentes. moito máis que aquí. Bueno, aquí non o fan mal, No, pero pois ali o cartel deles, de feito eles estuveron aquí, eu había conocido a un deles que estuvera porque teñen moi bon rollo a relación, pero ali é como se faz o festival en Chavín, é dicir, aquilo tes que ir en ruló, Que bueno. sí, sí. Que bo. Nunca puiden ir porque sempre coincide cerca do Reso, creo que é ou antes ou despois. Entonces, claro, xa estás en pleno verán, Sí, Xa. pero complicado. sí que me gustaría muchísimo ir. Pois hai que facer ese esforzo. Probablemente, a ver, si agora vai ben a Conservera, pues poderemos permitirnos algún lujo, Hombre. que non nos podemos permitir Só agora me mismo. faltaría. Capricho máis caro que mercaches? Últimamente. No, eu non son nin de relojes, nin de... Sabes, o meu capricho son os coches, como che dixen antes. Eu que vou máis caro que merquei, que ainda o estou pagando. Bueno, creo que xa acabei, pero por aí andará. É o Mustang, xa o Ford Mustang. Tiveras Además que son un- de coches e fixen algún amago con coches europeos, con coches xaponeses, pero volvín aos americanos, a min non me digas por qué. O teu coñecido era o Impala. Sí, O tuve Impala un do 67, ¿no? tuve un Impala, tuve un Camaro e agora teño un Mustang. Entonces, digamos que a miña línea é máis coche americano. Bruto é que ruxe. Bueno, algunha anécdota que teñas de Galipisa do Reso que queiras contar? Pois, non, porque a máis importante creo que xa falábamos dela, que foi A do rapaciño. a do rapaciño de Motor G, e despois pouco, pues, non me lembro agora así de algunha especial. Recordásteme esta de Motor G e que creo que é a máis especial, sin duda. Un lugar onde nunca montarías un local. A ver, agora mismo en todos, o sea, eu non vou nin Xa máis non. No, eso é imposible, sabes? O sea, eso sí que eu teño clarísimo, imposible. Aparte costaríamos divorcio, pero vamos, segurísimo. No. Todo ten un precio nesta vida. Levábamos moitos anos casados e non estou agora como para divorcios, pero no, que va, en ningún, francamente. Non teño, tampouco teño tirria por ningún sitio. Ou un en sitio que especial. digas ti, gustaríame aquí, non digo que o fagas, digo simplemente imaginando, pois mira, aquí un local estaría guai. Ou aquí Pero vai eso pásame triunfar. cada vez que vou a un sitio. O sea, eso. Aquí un Galipisa. Eu hai veces que lle faigo a broma á muller cando vexo un cartel dun baixo se alquila, faigo a broma de sacar a foto. Xa un pouco en coña. Xa dá medo, non? Sí, no. Eu eso vexo cada vez que viaxo, sabes? É dicir, si que houbo... Nosotros fixamos un pequeno intento en Madrid porque habíanos chamado uns para a franquicia, non quedou nada. E eu personalmente fóramos ver unha locura total. Fóramos ver un local a Barcelona, porque, bueno, houbera
digamos que hai unha xente que ten moita hostelería, un dos máis potentes de Barcelona en tema hostelero, e tuéramos medio contacto aí, e fixéramos aí un pequeno amago, pero eso xa é parte da historia de Galipiso, o sea, eu nese sentido Chegou. acabei. Non o fixeche mal. No. Bueno, e para rematar, en que momento te quedarías aquí e agora? Como en que momento? Da túa vida, ao longo da túa vida, que momento dirías? Pois mira, neste momento fun feliz, estuve contento e quedo aquí e agora. Eu quedaríame pa sempre, cousa que é imposible, inviable, pero eu quedaríame pa sempre, pa sempre non, pero eu quedaríame en Estados Unidos. Eu fixen a Ruta 66, eu quedaríame a vivir ali, francamente. Home, sabes? non é O mal meu destino. estilo de vida ten moito que ver, sabes? Ali ás 10:30 da noite, pois xa casi acabou todo, eu son máis de vivir o día, máis que a noite, agora tócame vivir a noite, pero bueno, a forma de... Eu creo que foi un dos momentos, ese viaxe que teño que agradecer á familia e aos amigos, porque veo a raíz do noso 25 das bodas de plata, foi un regalo moi especial por parte tanto da familia como dos amigos, e que o disfrutamos muchísimo, sabes, muchísimo. Creo que de feito, veo a pandemia e non podíamos repetilo. A idea inicial era telo repetido xusto o ano da pandemia. Contábamos repetilo ao revés, ademais, de Santa Mónica a Chicago, para quedarnos máis tempo en Chicago, porque nos encantou Chicago. Claro. O que sí que non me quedaría nunca é Las Vegas, por exemplo. A mí superoume total aquel, o Demasiado sea, estímulo. Eso te iba a decir, estímulos por todas partes. eu ali sería para ir en pandilla. Claro. Sabes o que che quero dicir? Pero para volver eu ca muller ali, iso é unha locura. Total, Bueno, pois hasta aquí chegamos. Moitas gracias por vir ao noso podcast aquí e agora. Gracias por invitarme e trouxemos aquí uns detalliños Ai, bueno, da a ver. conservera. A ver, Que caro ao abre os verán, sí. un deles va moi ben. Mira, Bueno, Eso, que ben nos ven aquí pa oficina no verán. sí, ali tamén Que no verán bonitos. houve que tirar deles. Desde logo, a ver. Facía calor. Mira que Sí, guapas. claro. Ese é outro tema que temos que mellorar un pouco. Que guais. bueno, super bonito. Guapísimas. Sí, sí. Pois moitas Ese é gracias. a pintura que hai detrás do escenario. Pois guapísimo. Moitas gracias. Bueno, Lema, moitas gracias por estes agasallos, por vir ao podcast e por ser tan xeneroso, que te abriches un montón. Gracias a vosotros. Bueno, quedámonos aquí tomando un café de Coffee Urban Roasters, que a verdad, convidámosche se queres con as galletiñas despois. Pois mira, non che digo que non, porque además é un café moi rico.